Máis cousas, as administracións públicas pagan cada vez máis tarde, é o que denuncia a plataforma multisectorial contra a morosidade. Os datos son máis esperanzadores no sector privado. Os concellos son os peores pagados. Deben alrededor de 35.000 millóns de euros aos seus provedores. Uns non pagan, e os que pagan fano cada vez máis tarde. As administracións públicas elevaron o ano pasado o prazo medio de cobro efectivo chegando aos 157 días, cando a lei establece 50 como prazo máximo. Una diferencia importante entre lo que es el sector privado, que sí está haciendo frente y está cumpliendo la ley afortunadamente, y el sector público, que todavía no es consciente de que debe de cumplir la ley. O sector privado pouco a pouco achégase aos prazos legais. Están a pagar 8 días por riba dos 85 que marca a lei de morosidade do 2010. Pero a reducción dos prazos respecto ao 2009 supuxo un ingreso de 1.800 millóns de euros para as empresas. Por segmentos, os grandes distribuidores e a construción son os máis reacios a cumprir a lei. E sobre a negociación colectiva, o Goberno defende a produtividade como un elemento máis